Hoxe nace na rede unha nova plataforma informativa digital. Pequena, humilde, independente, pero comprometida coa realidade social da nosa cidade. Como ben sabe todo o mundo, en Vigo temos as rotondas máis fermosas do planeta. O Barco de Coia, a Paellera do Areal, a Molécula de Pereiró, Dinoseto, que nun principio tamén ia ser unha rotonda. Poderíamos dicir incluso que as rotondas son unha metáfora da cidade, porque se unha o pensa ben, en Vigo sempre andamos ás voltas. As voltas co AVE, as voltas co Cunqueiro, con Balaídos, coa Panificadora, con Portocabral. Por isto mesmo, decidimos crear unha rotonda para dominalas a todas. Unha rotonda informativa para darlle unha volta á actualidade da nosa cidade. Desde esta nova plataforma, queremos aportar un novo punto de vista. Neste primeiro programa debutaremos cunha tertulia sobre epidemias, sobre as febres de proxectos urbanísticos faraónicos. Concretamente hoxe falaremos do AVE en Vigo, da estación Vialia en Urzaiz e da súa problemática. Superará Vigo a gripe do AVE? Ou, desgrazadamente, xa estamos inmunizados? Hoxe intentaremos responder a todas estas cuestións. E para iso, imos meter a primeira, cruzar todas as rotondas da cidade ata chegar ao Almacén Cultural, en Ramón Nieto, número 58. Benvidas á Rotonda! Hoxe na Rotonda contamos con 4 convidados de excepción. A miña dereita teño a Rubén Pérez, voceiro da Marea de Vigo. Que tal? Benvido, Rubén, moitas grazas por estar aquí. Gracias a vos polo convite. Ao lado de Rubén está Carlos Costolla, que é secretario de Organización e Finanzas do Sindicato Ferroviario da Confederación Intersindical en Pontevedra. Benvido e moitas grazas por vir. Hola, boas tardes. Pois encho difícil, A miña esquerda estamos con Xavier Pérez, o responsable de iniciativas do Bloque Nacionalista, de iniciativas políticas do Bloque Nacionalista Galego en Vigo. Moi boas tardes, Xavier. Hola, e parabéns pola iniciativa de poñervos en marcha. Moitas grazas. Ao lado de Xavier temos a David Reinero, que é xornalista en Praza Pública, en odiario.es, e que levas, creo que 15 anos escribindo sobre infraestructuras, non é así? Sí, algo así. Moitas grazas pola invitación. Pois moitas grazas aos 4 por estar aquí. Enseguida imos dar a primeira volta á rotonda, pero antes a nosa redacción dá o seu punto de vista na Turborotonda. Unha inmensa praza con vistas á ría. Esta foi a promesa que no 2008 sacudiu a opinión pública da nosa cidade. Todo Vigo ilusionouse coa idea de convertir o lugar da antiga estación nun espazo público de calidade. O goberno socialista daquela anunciaba que no 2012 a alta velocidade chegaría a Vigo e que ademais construirían unha fabulosa estación deseñada por Tom Main. A maqueta de Main, que custou 4 millóns de euros, proxectaba unha mega construcción de 200.000 metros cadrados, que ademais da conexión AVE coa meseta, dotaría a Vigo dunha estación intermodal, con trenes convencionais e dársenas para os autobuses. Tamén incluiría un centro comercial de 100.000 metros cadrados e a desexada praza pública. O proxecto, de financiación público-privada, cun presuposto estimado de 250 millóns de euros e un prazo teórico de execución de 4 anos, enseguida sufriu retrasos e recortes. 8 anos despois, Vigo non ten conexión AVE coa meseta nen estación intermodal. A día de hoxe temos 2 estacións de tren e unha de autobuses afastada do centro. O proxecto Estación Vialia sigue inacabado porque non hai socio para o centro comercial e, ademais, as viguesas non disfrutamos daquela prometida praza en Vía Norte. De feito, a faraónica obra deixou un entorno afeado e empeorou a conexión entre a parte alta e baixa da cidade. Hoxe na Rotonda xiraremos arredor destas e outras cuestións sobre a gripe do AVE en Vigo.
no vídeo que prepararon os compañeiros xa podemos facernos unha idea do tipo de vías polo que imos transitar. Así que, sen máis, imos dar comezo a esta primeira volta á rotonda, no que cada un dos convidados terán un minuto para expoñer a súa posición. Neste caso, imos comezar de novo por ti, Rubén, e a pregunta é directa. Xurde o proxecto AVE dunha necesidade real e estructural na cidade de Vigo ou é un simple postureo electoral? A mellora do sistema ferroviario é importante, o problema é que levamos 40.000 millóns de euros de gasto en infraestructuras, xa non é AVE, AVE é unha marca comercial, hai máis que AVE, o Avant, son modelos diferentes, pero, dende logo, non deixa de ser un gran despilfarro colectivo porque había alternativas de conexión en alta velocidade que non significaban a obra pública, sobre todo que estamos vendo os casos de engordamento de determinadas empresas en facturas que, dende logo, hipotecaron gran parte dos desenvolvementos públicos deste país. Moitas grazas, Rubén. Continuamos contigo, Xavier, a mesma pregunta. Ben, nos para o BNG o que sí que é evidente que había unha necesidade e existe unha necesidade ainda a día de hoxe de mellorar o que é a conexión ferroviaria, que é un medio de transporte que nos entendemos debe ser unha clave no futuro, na mobilidade do futuro, e a cuestión non é tanto a que responde o proxecto do AVE ou o proxecto da nova estación, sino se eses proxectos son útiles e sirven para mellorar de maneira sustancial a conexión ferroviaria e, dende logo, dende unha concepción integral. Unha das eivas, na nosa opinión, que ten condicionado moito o debate sobre alta velocidade é que se dá isolado. É dicir, e nos entendemos que forma parte dun debate xeral sobre como queremos organizar a mobilidade e como queremos vertebrar o territorio. E nese sentido hai moitas dúbidas e xenera moitas incertezas a aposta que se ten feito polo momento no que atinxe tanto a AVE como a nova estación. Moitas grazas, Xavier. Carlos, pois a mesma pregunta que lle fixen. Pois sí, eu non sei se é un postureo político ou non, non me atrevo a entrar aí, pero o que sí que é certo, eu estou de acordo co que dixeron os compañeiros, que hai unha débeda histórica cas infraestructuras ferroviarias galegas e que era moi necesario traer inversión para o ferrocarril e potenciar o ferrocarril en Galiza por moitas circunstancias. As melloras ferroviarias tanto en Vigo como na Galiza son imprescindibles e ainda siguen sendo. Non sei se o AVE ou non, eso acabaremos discutindo aquí das posibilidades que hai, que a inversión que supón o AVE, as melloras que pode haber en cuanto a vertebración de territorio, como decía o compañeiro, pero a inversión no ferrocarril é imprescindible na Galiza. Moitas grazas, Carlos. Pois, David, pechas ti esta primeira volta. Ben, o AVE non é máis que a eliminación de curvas e a electrificación dun obsoletísimo sistema ferroviario que teñamos en Galicia. Nese sentido, non se pode considerar que nunha Galicia excedentaria de electricidade o AVE sexa algo que non nos podamos permitir. O contrario, o AVE é unha aposta de futuro. O debate, en todo caso, debería ser se mereceu a pena en determinados anos de crise apostar todo a iso. Agora, para o futuro, o AVE é unha importante aposta e vai ser rendible para Galicia. A partir de aí, postureo político, o que hai é unha falta de planificación, en parte achacable aos políticos, pero en parte tamén achacable aos técnicos de determinadas administracións que non se plantaron ante determinadas exixencias políticas ou non souberon acompasar a planificación técnica coa planificación política. Pois moitas grazas, David. Vexo que hai posturas nas que parece que se concorda ou que estamos de acordo todos os aquí presentes, pero eu cedo o paso, pero antes quero facer un pequeno stop para centrarme nun comentario que estaba no vídeo anterior da Turborrotonda, e ese chegaremos a ter en Vigo, esa esperada praza pública de Vía Norte, se isto é electoralismo puro, porque efectivamente vemos que este tema do AVE foi unha patata quente para as diferentes administracións e que parece que isto comezou no 2008 co goberno do PSOE, que se está un pouco rulando ou pasando o tema, non? Que tendes que decir con respecto a isto? Comezamos por ti, Xavier.
Sí, bom, o que se vai licitar non é unha praza pública, o que se vai licitar é un novo grande centro comercial, nada menos que no centro do casco urbano, a moi poucos metros de outras grandes áreas comerciais, como pode ser o centro comercial aberto do Calvario, o centro comercial de Príncipe, a todo o que é área comercial de Gran Vía, do Boulevard de García Barbón, etc. 35.000 metros cuadrados máis de zona comercial nunha zona onde é evidente que non hai unha necesidade diso, nun momento onde ese modelo comercial de grandes áreas está nun claro exemplo de devalar, e vemos como algunhas promocións que se ven a facer recentemente, como Edificio Bandeira, ou como moi probablemente volverá a suceder no caso do Pizarro, dende logo non parece que ese modelo sexa máis axeitado. O modelo Vialia, que é o modelo de estación que se escolleu, que é fiar a financiación de completar o que é a estación. Neste momento Vigo ten un caixón ferroviario, nada máis, nunha situación de evidente precariedade do punto de vista dos servizos, dos accesos, etc., máis un parking soterrado, non ten nada máis. Completar esa estación nos entendemos que non deberá ser cun novo centro comercial, e nos, como BNG, sempre rexeitamos o que foi o proxecto de Tom Main. Entendíamos que o que precisaba Vigo era unha estación nova, funcional, intermodal, que dende logo tamén asegurase a conexión con outras modalidades de transporte, e non este novo macroproxecto que además nos lembra moito a aquel plan Nubel que anunciara tamén Abel Caballero que na súa etapa á frente da autoridade portuaria. Se vai ser ou non, o que sí que é importante dicir, porque non o sabemos, parece que hai un investidor que se vai formalizar un contrato, veremos como vai avanzando esa cuestión. O que sí que é certo é que tal e como están as cousas a día de hoxe, no mellor dos casos, Vigo continuará tendo únicamente un caixón ferroviario polo menos durante os próximos 4 anos e medio, que é o tempo que se lle dá a esta empresa, a este financiador, para executar as obras a cambio de que saque lucro durante 50 anos dunha infraestructura e dunha dotación que nos entendemos que deberá ser 100% pública. Vale. Moitísimas grazas, Xavier. Continuamos contigo, Rubén. Que opinas con respecto a esta esperada praza pública que, como ben nos di Xavier, máis que unha praza pública vai ser un centro comercial? Que opinas con respecto a isto? Evidentemente temos o problema en riba da mesa, porque neste espacio hai 3 actuacións diferentes. Hai unha actuación que é a propia estación, hai outra actuación que é o modelo que decía Xavier precisamente, o modelo Vialia, que forma parte dun proceso privatizador do que queda de xestión pública das estacións de Vialia. De feito, a entrada deste Inmochan, desta empresa, vai a significar a primeira proba que vai a facer o grupo, unha vez que houve a segregación no ano 2005, o que o grupo Adif, vai a ser unha especie de prototipo para ver como se privatizan o resto das estacións no conxunto de España, con esa financiación, pero tamén con o seu funcionamento público-privado. As 3, e tamén está a estación intermodal que financia a Xunta. Entón temos 3 administracións que teñen que poñerse de acordo para 3 actuacións diferentes nunha cidade onde hai un plan xeral anulado e donde non encaixa nin sequera cos accesos. Por lo tanto, decirlle o Concello que ten que facer as expropiacións, decirlle a Xunta de Galicia que ten que licitar a estación de autobuses que vai ali dentro, decirlle ao Goberno Central que ten que licitar a ampliación efectivamente, o caixón ferroviario, pero do que vai en riba dese mamotreto de formigón que temos. Que as 3 administracións se poñan de acordo, pois coñecendo un pouco tamén os perfiles de tanto de Feijóo, Caballero e os que ten sido os últimos meses nesta cidade, nos atopamos con unha imposibilidade de que 3 administracións se puseran de acordo, incluso na cuestión dos plazos, porque 3 licitacións con plazos diferentes van a costar de horario público unha cantidade importante de recursos. Un centro comercial vai a destrozar o mercado da zona de Casablanca, evidentemente, un novo centro comercial nesa zona vai a ser un problema. Os centros comerciais de Vialia, ademais, son moi expansivos, no sentido que en cidades onde teñen este modelo teñen acabado co comercio de proximidade, incluso con outros centros comerciais anexos, e agora temos o problema de que, non habendo plan xeral, se pretende a través dunha lei absolutamente infame aprobada polo Partido Popular, que é a Lei 3/2017, que o que quere facer 2016, perdón, que o que quere facer pola vía dos feitos incrustar proxectos dentro de cidades con planeamento anulado, e para nós este vai a ser o caixón do problema. Se as 3 administracións se sentaran efectivamente sobre unha planificación e se incluso se fixera un proxecto urbanístico completo e non retazos, pois seguramente non teríamos este problema, porque ata agora tamén temos dúbidas de que vai pasar co Murallón e coa zona que queda un pouco bloqueada onde está hoxendía a actual plaza. Vale, moitísimas grazas, Rubén. Quero falar agora e interesarme polo punto de vista dos ferroviarios con respecto
este tema, non é, en certo sentido, este proxecto un contradictorio? É dicir, explícanos, por favor, Carlos, por que temos dúas estacións en Vigo? Bueno, contradictorio non é, son dúas estacións que agora mesmo son as dúas estacións entendemos que provisionais. Provisionais, por qué? Porque a necesidade de enlazar ca liña do Miño ferroviaria, ca conexión de sempre ca meseta, obligaba a abrir as vías de mercadorías de Urzaiz, porque é a única salida que hai por Redondela para continuar por Riño Ourense. A entrada do eixo atlántico é nun túnel que ven dende Redondela, non ten conexión. Por lo tanto, era imprescindible facer esa situación provisional. Non quere dicir que non houvese outras posibilidades, non? Porque nós incluso defendemos a posibilidade, defendíamos naquel momento e seguimos defendendo a posibilidade que ainda se pode facer de traer a vía que ven que viña por Chapela, adosala nun dos laterais dese proxecto de Main e facer dende aí a estación de cercanías que estaría intermodal cas outras. É provisional, e digo, desde o punto de vista laboral, é un problema para nós, para os traballadores, porque temos que tomar turno arriba, tomar turno abaixo, a veces chegamos con un servicio arriba, temos que coller un taxi, están gastando un puñado de cartos en taxis para levarnos e traernos os maquinistas, os interventores e o personal, hai unha desorientación, non sabemos onde temos a taquilla, se estamos abaixo ou empezamos arriba, eso era provisional, é unha cousa que se pactou no ámbito do comité de empresa para un tempo determinado, porque entendíamos que había que pasar por aí, pero xa levamos demasiado tempo nesta situación. Vale, moitísimas grazas, Carlos. Pois continuamos contigo, David. Neste caso, gustaríame que me falases un pouquiño do proxecto de Main, bueno, de como está o proxecto agora, do que foi o proxecto inicial, non? Eu creo que ningún vigués pode dicir a día de hoxe se vai haber ou non vai haber unha praza que una Vía Norte con Urzaiz. Pode ser, espero que sí, pero a experiencia que temos nesta cidade de como van evolucionando os proxectos é que unha cousa como empezan e outra como rematan. O de Main original, o proxecto famoso de 100 e pico millóns, non se vai facer, non había investimento privado que asumise semellante obra, vais a hacer unha obra que será a metade, pero dentro desa obra que será a metade nin sequera hai a adaptación do proxecto, co cual non sabemos se vai haber ou non esa praza en Urzaiz. Agardemos que sí, ainda estamos a tempo. O problema de novo é a falta de planificación. Cando se derruba a Bella Estación anunciase o proxecto do AVE para Vigo en 2008, a Bella Estación derrúbase en 2011 e agora cos plazos que temos de construción da nova atopámonos con que non estará rematada no mellor dos casos ata 2021. 10 anos entre o derrubamento da anterior estación e o remate da nova. Iso, a todas luces, é unha falta de planificación. Collendo o que comentabas respecto á financiación privada, que parecía que non había ningún tipo de financiación, efectivamente, este proxecto conta con financiación público e privada. Agora parece ser que hai xa unha empresa que é Inmochan, que é a inmobiliaria que está detrás de Alcampo, e que supostamente vai ser quen faga esta estación vialia. Credes que iso se chegará a cumplir, Xavier? Eu comparto a incerteza de que apuntaba David, o anuncio de que hai un investidor interesado, de que mesmo se pode formalizar esa contratación, eso non garante nin a execución, nin que a execución se corresponde co proxectado. O modelo público-privado pode ter, en algúns casos, algunha explicación ou pode ter algunha fundamentación a hora de asegurar unha determinada cantidad de recursos en momentos onde os orzamentos públicos non teñen esa capacidade de investimento. A cuestión é que aquí se reproduce un modelo de participación público-privada que casi ven sendo propio, por exemplo, dos aparcamentos soterrados, etc., e que, dende logo, xa se ten demostrado que ten un serio problema de retornos económicos. A única verdade que dixo o Partido Popular en Vigo a respecto do proxecto de Tom Main, e o dixo a voceira municipal, Elena Muñoz, foi que o problema do proxecto de Tom Main era un problema de retornos, un problema de lucros para os investidores. Efectivamente, aí non hai nada garantido, e aquí tamén hai que abrir unha porta que xa vivimos nesta cidade coas licitacións de algunhas outras infraestructuras, como foron os parkings, a través de investimento público-privado, que logo hai que indemnizar
a eses investidores cando os lucros non se corresponden coas marxes pactadas. Entón, é moi preocupante e, dende logo, nos entendemos e por iso cuestionamos sempre dende o BNG o proxecto de Tom Main, que tamén se trataba de como se dimensionaba o proxecto arquitectónico e de que tipo de estación se quería. Claro, aquí o que se quería era unha estación espectáculo, unha estación chamativa, e nos entendíamos que sempre se deberá ter apostado por unha estación funcional que garantise de verdade a intermodalidade e incorporar ou incrustar unha micro terminal de autobús. Eso non é unha fórmula que garanta a intermodalidade e que, dende logo, sí que había marxe máis que suficiente como para acotar os costes. Aquí se quixeron dimensionar desta maneira e agora, obviamente, a administración se ve abocada a este modelo que nos entendemos do que non vai sair ninguna boa noticia. Pois, gracias, Xavier. Fálanos... David, diríxome agora a ti, está falando da indemnización a eses investidores, que neste caso sería Inmochant. É algo que comentar? Sí, a ver, eu creo que en todo caso algo aprendimos neses anos de crise, porque hai que lembrar que o primeiro proxecto de Tom Main, cando se presenta no 2008-2009, cando era o doble de investimento previsto, barallábase que parte dese investimento fose co centro comercial que agora se vai construir, pero outra parte con aproveitamentos urbanísticos. Ben, creo que, por sorte, despois da burbulla inmobiliaria, algo debemos aprender cando agora xa non hai aproveitamento urbanístico de vivendas polo medio. Din que non era rendible, que non había demanda no mercado. Bueno, quero pensar que, polo que sexa, non volvemos a aproveitar un recurso que, polo que vimos en outros sitios de España e de Galicia, o único que fixo foi alimentar a burbulla inmobiliaria. Entón, isto non é o máis ideal, bueno, pero ia ser peor, probablemente. Pois moitas grazas, David. Carlos, que tes que dicirnos con respecto a esta financiación? Pois non é un tema no que eu estea lá moi posto, no que teña demasiada documentación, pero como cidadán a min preocúpame, despois do exemplo que tivemos nesta cidade co macrohospital do Álvaro Cunqueiro, que en toda a situación que derivou dai. Eu creo que, como decía o compañero antes, a rebaixar sempre hai tempo, non? E nesa situación coido que é que estamos agora, despois dunha obra faraónica diseñada para non sei cantos metros cuadrados, para non sei cantas cousas, ven unha empresa xa con a terceira parte ou ca cuarta parte do investimento vai a facer. O que me preocupa desto ao final é que sexan esas propias empresas as que decidan o que se vai a facer aí. O sea, o que hai que facer aí, evidentemente, é un centro intermodal, está nunha situación privilexiada da cidade que permite eso, que permite unha intermodalidade pura, un bon aparcamento para evitar os coches dentro da cidade, dentro do percorrido da cidade, e para iso debería de ser. Eu non sei, nos apostamos dende logo polo financiamento público en todo, non? Sí, dende logo a mí o que non me preocupa é que haxa unha estación provisional, dúas estacións. O problema que tivemos en Galicia durante moito tempo era que non tiñamos estacións, que agora temos dúas estacións. Bueno, xa daremos servizos. O que me preocupa é a falta de planificación para darlle os servizos adecuados a esas dúas estacións. Podería quedar a estación de Guixar para traxectos de cercanías, a estación de Urzaiz como intermodal para logo vinculala ao transporte urbano ou transporte metropolitano. O problema é a falta de planificación. E, dende unha perspectiva de cidade, vale, hai decidido xa que se vai facer en Urzaiz unha estación, sexa con a praza a maior nivel ou menor nivel, pero o que me preocupa é que a cidade non decidiu aínda que facer co traxecto de vías que corta pola metade do barrio de Teis. Estás en uso, pero tampouco parece que vai haber un uso inmediato. É un terreo que pertence a DIF, efectivamente, a cidade non pode decidir sobre el, pero si pode decidir indirectamente coa planificación a través do plan de urbanismo. A DIF non ten ningún plan para eses terreos e parece que Vigo tampouco teña ningún plan. Creo que a efectos de uso da cidade é máis relevante que as outras cuestións. Non só non hai planificación, senón que Vigo é unha evidencia que non existe nin siquiera no planeamento, pero nin siquiera ningún plan estratégico ferroviario. No seu día, incluso a propia PSA exixía unha conexión directa entre a fábrica e o porto para evitar o tránsito de camións. En aquel momento incluso se falaba de facer ese acceso ferroviario que conectaría Zona Franca coa PSA. A cuestión da financiación é obvio que a construción a vai a facer unha empresa privada, non temos constructoras públicas, todo o modelo de licitación que temos neste país
pois hai este tipo de empresas que licitan e acceden e construen. O problema é que aquí estamos un novo modelo, que non é só a construcción, senón que a cesión da xestión de algo que foi expropiado, non se hai terrenos expropiatorios, aquí non, con recursos públicos e a coste público, porque é un axente público que expropia. Por lo tanto, o que se está cedendo é un capital público, que é o capital de Adif, que no seu día se quiso segregar de Renfe, se crearon as dúas empresas, e sempre se dixo que ese capital se iba a manter e que non ia haber un proceso de privatización, que era o que sempre se discutía, non? Se iba a vender por lotes a antiga Renfe, e o modelo que temos en riba da mesa é ese, é expropiación de recursos públicos que se van a entregar a unha inmobiliaria, a unha empresa inmobiliaria, porque é unha empresa inmobiliaria. Bueno, pois enseguida continuamos a dar voltas no asunto, pero antes imos coñecer algunhas curiosidades relevantes do ferrocarril de Vigo, porque vostedes sabían que as pedras da nosa fermosa e antiga estación de tren repousan moi preto daqui? Dentro vídeo. Sabías que no 1993 Abel Caballero prometeu que o AVE chegaría a Vigo en breve? Que no 2001 José María Aznar prometeu que o AVE chegaría no 2007? Que no 2007 o PSOE dixo que o AVE chegaría no 2012? E sabías que a día de hoxe a Vigo non chega ningún tren AVE? Sabías que levamos 2 anos en que avance o proxecto da estación Vialia? Que Thomas Main cobrou 4 millóns de euros pola maqueta dun proxecto que no ano seguinte xa era irrealizable? Que o actual espazo de servizo aos pasaxeiros de Urzaiz é provisional e máis pequeno que o da anterior estación? Que a estación de Guixar foi inaugurada por Pepe Blanco como provisional e despois Ana Pastor decidiu convertila en definitiva? Sabías que inicialmente non se pensou en integrar unha estación de buses en Urzaiz e que en consecuencia as dársenas agora proxectadas acollerán menos buses que a da Avenida de Madrid? E sabías ademais que a Xunta aínda non dixo que vai acontecer coa estación de buses da Avenida de Madrid? Sabías que as históricas pedras da primeira estación de tren de Vigo están mal abandonadas na estación de Redondela? E ademais non está proxectado reutilizalas. Sabías que para ir a pé da estación de Guixar a de Urzaiz hai que camiñar 1 kilómetro e que cunha pasarela directa serían só 400 metros? Pois agora xa o sabes! A cuestión da multiplicidade de estacións e a suposta provisionalidade de Guixar, así como o tema da estación modal e o problema dos autobuses. Xavier. Ben, a existencia de que neste momento en Vigo teñamos 2 estacións presuntamente provisionais, mas sin data de remate desa provisionalidade, na nosa opinión, é un exemplo moi gráfico de algo que se apuntou xa durante o tempo que levamos falando e que apuntaba antes David a respeito da falta de planificación, non? É evidente que hai unha falta de planificación de que tipo de mobilidade ferroviaria se quere, é evidente que non se ten claro cada onde debemos mellorar e, dende logo, tamén hai unha evidente falta de sentido da prioridade, e aí, nese sentido, dende o BNG sempre cuestionamos que a prioridade tivese que ser a conexión por alta velocidade coa meseta, tendo en conta, en primeiro lugar, que a modalidade de transporte por AVE non é unha modalidade de uso popular moi maioritario, e sí que entendemos que hai outras cuestións moi urxentes e moi necesarias, como son tanto o reforzo da conexión de media distancia para vertebrar territorialmente Galiza, que temos un ferrocarril propio do século XIX, mais tamén a implementación do que se coñece como cercanías ou do tren de proximidade, que é unha cuestión no que atinxe a cidade de Vigo e a zona sur e o conxunto de Galiza, que o único que fixo Renfe foi crear unha presunta xerencia a respecto desta cuestión, mas sin implementar ningún tipo de proxecto, sin poñer ningún tipo de plan acima de mesa, non? Para alén diso, sí que hai unha cuestión que nos parece importante e que para nos digamos, envolve toda a problemática das 2 estacións, que é a da saída sur de Vigo, a conexión finalizar a conexión do Eixo Atlántico. O Eixo Atlántico non remata na cidade de Vigo, nos entendemos que é prioritario que apostar pola conexión ferroviaria con Portugal, e aí, nese sentido, pois, que se vai facer ou que non se vai facer determinará cal vai ser a provisionalidade desas 2 estacións. No seu momento se fixe un deseño de estación de AVE pensando ou abrindo a porta a que se pudera
poidese prolongar a conexión por alta velocidade até Porto. Non hai, nese sentido, tampouco ningún proxecto, ninguna partida orzamentaria, ningún compromiso por parte do goberno español. Por outra banda, temos a conexión neste momento con Portugal a través da Bella Vía, con tempos de trasecto elevadísimos, cando un investimento moi reducido podería conseguir que en moi pouco tempo, nun prazo de 2 ou 3 anos, poder reducir o tempo de trasecto a 75 minutos, como vimos de propoñer no Parlamento Galego por boca do noso deputado Luís Varano. E esa, para a nosa cuestión, é que as estacións deben responder a cal vai ser o plano de mobilidade e como vamos a conectar e como vamos a organizar o tren. E aí é onde está o problema. Carlos, a estación de Guixar foi inaugurada como provisional, pero na actualidade saen máis trens que desde Urzaiz. Saen máis trenes que dende Urzaiz, porque salen os trens de longa distancia, evidentemente, que son os que nos conectan ca Meseta, con Madrid, con Bilbao, con Barcelona. Os trens de longa distancia, como xa comentamos antes, desde a estación de Urzaiz non teñen conexión, salvo que iramos ir por Santiago, que evidentemente sí que hai unha variante antes de entrar en Santiago, que incluso permite conectar en Ourense ca Meseta sin necesidade de entrar en Compostela. É unha pelexa que hai aquí pola aposta que coido que hai desde o Concello por a variante de Cerdedo, que desde o noso punto de vista consideramos que é totalmente fasto a esa inversión, totalmente innecesaria, porque é unha barbaridade facer 54 kilómetros para chegar a Pontevedra deixando fora a Vila García, invertir inicialmente creo que eran 1.200 millóns, que agora xa será bastante máis, cando con facer 12 kilómetros polo túnel que estaba previsto e con en torno a 300 millóns de euros, poñémonos en Porriño e conectamos con a Meseta directamente, evitamos o problema que hai co paso a nivel de Porriño e con toda esta movida, porque estaría dentro dese mesmo proxecto, e solucionamos con 300 millóns. E, mentras tanto, os trenes poderían salir tamén desde Urzaiz indo por Compostela. Eu non sei que tipo de conflicto hai aí que impide ou a aposta esa por esa línea de Cercedo, que volve ser unha inversión totalmente innecesaria, traer directamente a Pontevedra, facer unha Y. Hai que ter en conta, desde o noso punto de vista, a alta velocidade en Galiza remata en Santiago de Compostela. E despois o eixo atlántico pode chegar a ser de alta velocidade cando se poña a 250 km por hora e vertebrar este eixo e vertebrar o demais. Pero se tú te pos en 45 minutos de aquí en Santiago, pois non tens ningún problema para ir a coller unha Dalí, como estamos collendo agora os enlaces que hai, que nos leva 6 horas e pico. Toda esa inversión, todos eses 1.300, 1.400 millóns deberían de ser para gastar 300 na salida sur e acondicionar o resto, a línea do Miño, porque pode ser competitiva, agora mesmo é competitiva a viaxe en tren con respecto á carretera entre Coruña e Compostela, evidente, en tempo, en seguridade e incluso en cartos. E pode ser competitiva tamén en Ourense, é dicir, estamos indo agora nun Albia de aquí a Ourense en hora e media, pola carretera levanos unha hora. Si levamos a velocidade e poñemos a velocidade a 200, vamos a ser competitivos por esa línea tamén, e non ten necesidade de ser alta velocidade. E a inversión é mínima. O sea, con todo o que vai a costar a línea de Cercedo podemos arreglar moitas cousas, a línea de Lugo, a línea de Ferrol. Quero dicir, é unha barbaridade. Non sei se che contestei, porque falei antes da estación de Guixar. A estación de Guixar, aparte de que salen máis trenes, impide a conexión. Temos un problema grave que a conexión do Porto con ese tren magnífico que os dous ministerios acordaron para ir ao Porto, que é un tren tamén tercermundista, despois de temos arriba, veñen á estación de arriba os peregrinos e non saben, están perdidos, teñen que baixar abaixo para ir ao Porto. Quer dizer, digo desde o punto de vista, xa antes falábamos desde o punto de vista laboral, pero desde o punto de vista dos usuarios é que é unha barbaridade. A xente mira os horarios e moitas veces aparece na estación de Guixar e dice, o tren das 10.35, non, é que o tren das 10.35 sale de arriba. Teñen que voltar arriba, porque tamén está ben anunciado, pero a xente a veces é práctica. Mira, unhas 10.35 para Coruña, outras... Quero dicir que así. A mí gustaríame por nomes e cantidades os responsables desta falta de planificación. O responsable último desta falta de planificación é Adif. Adif é unha empresa logística. A súa funcionalidade é dispor de capacidade logística para outros operarios, sexa Renfe, sexan outras compañías privadas. Como empresa logística, o principal objetivo da Adif debería ser dicirlle aos posibles operadores e dicirlle ao resto de administracións que pode esperar a 5 ou 10 anos vista. Agora mesmo a Adif non é quen de dicirlle a ninguén que vai pasar a un mes vista. Entón, esa é a maior responsabilidade da Adif. É a súa principal responsabilidade porque é a Adif quen está asumindo as obras de maior custo.
Entón, se nos estamos gastando 2.500 millóns na liña Ourense-Santiago, 1.500 millóns no Eixo Atlántico, construir unha estación intermodal de 10 millóns ou manter unha estación provisional en Guixar de outros 10 millóns é unha cousa secundaria. Digamos, o resto de administracións vanse plegar o que a DIF determine a hora de informar das perspectivas logísticas, digamos, non? Entón, por unha banda, ese é o principal responsable. A DIF ten que dicir como vai ser a rede ferroviaria galega e leva décadas sen dicir como vai ser. Iso por unha banda. E por outro lado, o que se falaba aquí, a insistencia das cercanías. Ten un aquel, isto de falar tanto das cercanías en Galicia, de elitismo urbanita. Porque, vamos a ver, a dispersión territorial galega que temos non se vai atender nunca co tren. Aquí estamos falando do tren, pero o tren vai servir para determinadas áreas moi concretas da Galicia urbana. Galicia, o que si ten hoxe, é unha rede de estradas moi moderna, modernizada notablemente nas dúas últimas décadas, que se debería rendibilizar con transporte sostible. Hai furgonetas eléctricas que poden chegar cunha maior capilaridade a gran parte desa Galicia rural que se está despoboando. Entón, cun custo moi inferior o que nos poderían sair as cercanías. Entón, bueno, esta planificación, quen a teñen que facer é a DIF e os políticos. A intermodalidade, David? A intermodalidade ten que ver con iso, o sea, se non hai unha aposta, se non temos claro como vai ser o tren, é difícil logo incardinar co tren todo ese tipo de transportes. Hai que ter en conta que agora mesmo estamos nun momento de reorganización de todas as concesións de transporte por estrada. Nos próximos 2-3 anos vai haber unha auténtica revolución do transporte por estrada. Moitos sitios van a quedar sen transporte, vai ser así, e outros sitios van a mellorar o transporte. O que vexo é que hai unha falta de comunicación entre as administracións responsables de cada tipo de transporte. O transporte por estrada fundamental para Galicia é competencia da Xunta, o transporte ferroviario é competencia estatal, e logo temos a nivel urbano en Vigo o transporte urbano de Vigo-Vitrasa, que é competencia municipal. Eu non vexo ningún tipo de comunicación entre ninguna das tres administracións. O problema é de concepto, moito máis, eu creo que concordo con David, da responsabilidade da DIF. Non só a DIF non se lle quere dar ese papel por parte do Ministerio de Fomento, senón que se intenta que a DIF non teña capacidade precisamente de poder facer unha planificación do que precisan os territorios. É algo, a pesar de que non é certo, que se é incompatible a inversión en AVE coas inversión noutros sistemas ferroviarios, había dos feitos e que é así. Por cada 1.000 millóns de euros que se licitaban, Galicia chegou a ser a segunda comunidade do Estado español en licitación ferroviaria, se poñían ata 1.200 millóns, nalgún exercicio se chegou a poñer de licitación, o feito de que todos os anos haxa grandes partidas para AVE, pero que a maior parte delas non se executan, no último exercicio fiscal pechado 2015, dos 950 millóns de euros que había licitación, apenas 35 millóns de euros executados. O feito de que poñas nun saco 1.000 millóns de euros dentro do que son os recursos económicos para o Ministerio de Fomento significa que desaparece absolutamente a inversión en ferrocarril de mercancías, absolutamente necesario para a industria, sobre todo porque temos a Portugal, donde sí xa están facendo esa inversión, donde Juncker xa lle permite este ano pechar todo o norte ferroviario, conectar os seus polígonos de desenvolvemento económico por ferrocarril e incluso avanzar na alta velocidade no norte, que estivo neses anos bloqueado, e nós non podemos nin planificar. Eu non sei se cercanías ou non é viable. Eu creo que na área metropolitana sí. E que a lei da área metropolitana de Vigo, neste caso, morta, ou polo menos asesinada por Abel Caballero e Feijóo de maneira colaborativa, que non haxa ninguna mención ferroviaria, que non se planifique se de verdade o Álvaro Cunqueiro, que vai a recibir unha población sanitaria de 500 millóns de persoas, non poida ter unha conexión ferroviaria, que non puséramos nun papel a necesidade de barallar se é relativamente sinxelo ou rendible un sistema de cercanías, daríalle uso tamén á esa estación. E non pasa nada porque Vigo teña dúas estacións, porque pode ser perfectamente o modelo das grandes cidades. Se vemos Vigo no entorno metropolitano, donde unha estación nos dá conexión ao sur e outra estación nos dá conexión coa meseta. En todo caso, e remato, a discusión ridícula que estamos facendo, e creo que como sei que ides ter un bo éxito, teríades que facer un programa só pola variante de Cerdedo, é a maior
patraña política que hai nesta cidade, é unha invención da UGT e que ahora todos a tomamos como un mantra. Nin siquiera é AVE o que entra pola variante de Cerdedo, que vai a ir, por certo, a 159 km por hora na maior parte dos tramos, non? Por lo tanto, vamos a gastar 1.400 millóns e desaparecerá a capacidade. Sí, bueno, ao final, aparte... O último estudio informativo que hai agora mesmo sobre o que se está facendo a análise ambiental son 2.200 millóns de euros. O PSOE pide ao Partido Popular que consigne 10 millóns de euros neste exercicio. Pois, un tanto, dentro de 250 anos, pois teremos a variante de Cerdedo. A variante de Cerdedo non se vai facer, nin a medio, nin a longo prazo, probablemente. Xavier, a variante de Cerdedo é patraña política, como nos di Rubén? Ten moito de propaganda, mas tamén ten moito de reivindicación histórica na zona sur de Galicia. O certo é que ten a ver con como concebimos a vertebración do territorio e se ten que haber efectivamente algúns nodos centrais ou non. A cuestión, eu aí creo que sí que hai que recoller algo do que se apuntaba aquí por parte do compañero do sindicato ferroviario a respecto de abordar algunhas alternativas que sí que garantan que o tren de alta velocidade chegue dunha maneira o máis directa posible ao que é a zona sur de Galiza e, dende logo, ao que é a área de Vigo. E, nese sentido, nos entendemos que eso é unha reivindicación histórica do conxunto da cidade e outra cousa é como eso se materializa. Certamente ten moito de patraña porque, entre outras cousas, a variante de Cerdedo non se ten explicado nunca, ten variado nos seus trazados, ten variado nas características técnicas que se lle querían imputar e o único que a xente entende por variante de Cerdedo é, efectivamente, procurarmos que Vigo teña a conexión máis directa posible con tren de alta velocidade, que é unha reivindicación que, dende logo, entendemos que é razoable e que o BNG tamén suscribimos. O como se debe materializar, atendendo tamén parámetros de eficiencia económica, de non despilfarro, etc., pois haberá que concretizalo. Pero tamén dicindo unha cousa, eso non pode ser excusa para que o AVE continúe e que a conexión por alta velocidade continúe a demorarse como leva demorándose todos estes anos, non? Se citaba no vídeo o ano 93, o ano 2001, o ano 2007, o ano 2012, o ano 2015 se anunciou en 2011 e agora se fala de finais de 2019 e sabemos que non vai ser. Eso tamén é unha reflexión que temos que ter todos e todas moi presente. Carlos, algunha variante máis, ademais da comentada de Cerdedo? Eu quería comentar un tema respecto ao tema das cercanías porque non concordo moito co que di David, o compañeiro da necesidade. Eu creo que é imprescindible máis que nada o precio do billete. Quero dicir, a media distancia que nos están implantando aquí, a media distancia de alta velocidade, o que fixo foi elevar os prezos. O sea, é que ir entre Ourense e Compostela é unha pasada, aparte que hai abonos e todo isto. As cercanías están subvencionadas, están máis subvencionadas que a media distancia, que tamén o está en parte, non? Entón, por unha banda, por aí, polo precio do billete. Segundo, por unir sitios, máis sitios que o AVE non pode ir parando cada pouco. A 200 km por hora, e máis co material que hai, non é rendible. Os trenes de cercanías son trenes que teñen aceleración rápida e parada rápida, por iso non perden tempo nas paradas. Os trenes que temos agora para ir a Compostela perden un montón de tempo para desaloxar e para subir. Os viaxeiros perden paradas de 4 e 5 minutos, cando o percorrido se podía facer con cercanías cun tren Cibia, por exemplo, que é todo solano, o sea, que é todo corrido, que a xente pode ir de pé, é moito máis cómodo. Os venres e os domingos vedes vos como están as estacións, primeiro que non hai billetes, segundo que non se caben os trenes, o sea, non son operativos nin para o eixo atlántico, Non, eu estaba facendo unha visión máis de ámbito galego, pero incluso caendo no ámbito metropolitano de Vigo, nunca vai haber, unha vez que levantamos as vías do tranvía, nunca vai haber tren a Baiona, nunca vai haber tren ao Morrazo. Perdón, quedouseme unha cousiña que che quería comentar tamén. Eu non penso tanto que teñan que vir a decirnos do Adif, que está en Madrid, básicamente están en Madrid as direccións, porque aquí a nivel territorial xa non existe a xerencia de cercanías, que ahora chamase xerencia de servicio público, pero é certo que sí que existiu durante un tempo, e non tiña ni tiñamos un gerente, pero non tiñamos nada máis. Era un señor nun despacho en Coruña que non facía nada. Creo que foi tamén unha decisión política de poñela, pero eu creo que é desde aquí a Madrid que lle temos que decir as necesidades que temos. En eso creo que os partidos políticos teñen moito que decir, o sea, e a cidadanía. Sí, non, por suposto. Que necesitamos trasladar ya lá para que non, porque si ven dala, pero non dará que nos digan como nos poñan as cousas. A reivindicación da que falaba Xavier, non? Unha reivindicación histórica. Rubén, a garantía de que o AVE chegue ao sur de Galicia. A ver, a Galicia non ven AVE, a Galicia ven outra cousa.
esa discusión que tivemos en riba da mesa de que estaba construindo o Ministerio de Fomento, creo que a curva da Grandeira Angrois deixou claro que aquí non entra AVE. Se o AVE é un tipo de velocidade que ten que superar unha velocidade de altas prestacións e un máximo de 310, que ten que ter unha electrificación en corrente continua alterna determinada e que ten que ter ancho de vía internacional, se o que estamos plantexando é que a entrada do AVE, a conexión entre Zamora e Galicia, vai a ter un intercambiador, é discutible o modelo de AVE. Ademais, o AVE é unha marca comercial que xa non é, digamos, unha marca comercial. Hai 50.000 modelos de velocidade, está o ANT, está Euromed, está o propio Albia, e, polo tanto, nós tenemos que adaptar o modelo de alta velocidade que queremos para Galicia. E, polo menos, dende a Marea de Vigo, levamos anos dicindo que polo menos que teña unha adaptabilidade ao transporte de mercancías que o modelo de AVE que están construindo no resto do Estado non o ten, polo menos a Galicia sí que lle vai a facer falta, sobre todo polo tema do norte de Portugal. E logo esta cuestión de que o debate en Vigo é absolutamente demagóxico, porque non estamos discutindo a entrada do suposto AVE a Vigo, senón donde conecta co eixo atlántico. Non hai ningún modelo ferroviario dos que están poñendo en riba da mesa. A variante de Cerdedo entra por Portas. A variante de Mondariz entraría por Redondela. A opción máis directa, por así decirlo, que teñamos a alta velocidade case a porta da casa, sería reutilizar a vía do Miño. Pero cando nos plantexamos reutilizar a vía do Miño, facer unha inversión que terías que electrificala, que terías que mellorar os trazados, e que obviamente sería unha inversión infinitamente menor. Cando nos plantexamos isto, se nos acusa de que nos non queremos o AVE a Vigo. O AVE a Vigo, fixadevos, remato, hai un detalle que é absolutamente escandaloso. A diferencia entre utilizar o bypass de Compostela, que faríamos un bypass que conectaría co eixo atlántico, e a variante que plantexada, as dúas variantes, a de Mondariz e a Cerdedo, é unha diferencia de escasamente 10 minutos. Estamos falando de 10 minutos e inversións que superan os 1.000 millóns de euros para que haxa ao final 20 minutos de diferencia no traxecto a Madrid. Eu creo que é discutible esa cantidad de recursos públicos para unha diferencia de 20 minutos. En todo caso, nos seguimos apostando pola utilización da vía do Miño, porque a vía do Miño sí que abre a saída sur e a futura conexión do eixo atlántico con Portugal. David, respecto ao que comentaba Carlos, imprescindible cercanías... A reflexión que facía eu era máis en clave galega que metropolitana. Por suposto que se temos determinadas vías xa construídas hai que rendibilizalas ao máximo, pero non nos podemos pechar a iso. Logo, dese eixo polo que pasen as cercanías ou por onde paren os trens, a min dame igual que se chame AVE, que se chame cercanías, eu quero un tren rápido e outro máis lento. O rápido que faga poucas paradas e que vaya máis rápido, e o lento que faga moitas paradas para articular o territorio. Pero a partir desas paradas, sexan moitas ou poucas, hai que repartir a poboación polo territorio. E aí é fundamental o transporte por estrada. E o transporte por estrada non significa que sexa insostible. Hai transporte insostible se falamos de grandes autobuses que non se enchen de pasaxeiros. Eso, por suposto, que é insostible. Hai que flexibilizar o transporte por estrada por vehículos máis pequenos que poden ser eléctricos, por que non, e rendibilicemos unha rede de estradas que a día de hoxe en Galicia está moi ben. Xavier, algo que engadir, así para ir rematando? No, a respecto do tren de proximidade, a cuestión é que efectivamente ninguén, cando defendemos a imperiosa necesidade de articular un tren de proximidade en áreas como Vigo, pero máis tamén no conxunto das contornos urbanas de Galiza, é certo que eu non sei se é un elitismo urbanito, certo é que nas grandes cidades, nas súas áreas de influencia, se concentra o grosso da poboación deste país, e iso non exclúe que obviamente haberá que atender maneiras de como articular e vertebrar o transporte e a mobilidade en relación a outras áreas. Ese é o principio da intermodalidade, é certo que efectivamente ten que haber un ingrediente ferroviario, que obviamente vai ter que haber un ingrediente tamén de transporte rodado por estrada, e que obviamente tamén haberá que atender as posibilidades do transporte marítimo, como por exemplo na Ría de Vigo, que é unha das cuestións que está máis esquecida e que ten un elevado potencial. Nós como BNG o que si defendemos é que nese mix de mobilidade, nese mix intermodal, hai que facer unha aposta decidida polo transporte ferroviario, e iso pasa inexcusablemente, como xa se dixo, por dotar áreas como Vigo dun tren de proximidade que nos conecte, por exemplo, co que é a área de Pontevedra, mas tamén coa zona sur da provincia. Carlos, unha conclusión de todo isto. O final do programa, de todo o que estamos falando do ferrocarril... Con relación a cercanías, a AVE, non AVE, variante de Cerdedo... Nós temos que, bueno, creo que comentei antes, eu creo que é suficiente, é imprescindible que o AVE chegue a Galiza xa a Compostela.
como mínimo a Compostela. E a partir de aí habría que, o que comentaba antes, modernizar o resto de líneas igual que se fixo o eixo atlántico, incluso nós estaríamos a favor de que se podan construir líneas novas. Por que deixamos fora os aeroportos do sistema ferroviario galego? Quero decir, unha liña que pudiera partir de Santiago e unir Lugo pasando por, xa que non pasou o eixo atlántico, que pase e que podamos levala a unirnos co ferrocarril no norte, co ferrocarril de vía estreita por a terra xa, porque non é unha inversión nova, é unha liña nova que se pode facer, porque non se podería facer. Quero dicir, tamén as liñas novas tamén vertebraríamos máis o territorio, teríamos máis posibilidades de movernos por ferrocarril, non? Rubén, unha conclusión de todo isto? Racionalidade. A maior parte das inversións en política aeroportuaria, en política ferroviaria, ao final é o que computa a débeda pública e o que está coa reforma constitucional, o que ao final acabamos pagando con recortes sanitarios. Por lo tanto, cando nos poñemos en riba da mesa a discutir con que o AVE ten que chegar ás 7 grandes cidades, eu discrepo profundamente, incluso da teoría da marea, de que o que ten que chegar á cidade de Lugo é o AVE, porque a medida que esa teoría se vai poñendo en riba da mesa, desaparece a estación de Sarria, desaparece a maior parte do tecido ferroviario de Lugo. Discrepo profundamente a posición de Marea con respecto ao AVE e o que ten que ver con que teñamos 7 conexións, pero que en riba o AVE compite cos aeroportos. O 80% da xente que colle o AVE Madrid-Barcelona era a xente que antes collía o ponte aéreo Madrid-Barcelona. É dicir, dúas infraestructuras que compiten. Pois nós queremos ter os aeroportos ampliados, os 3 aeroportos ampliados, con saídas de AVE para 7 grandes cidades. E todo iso cunha licitación brutal económica que ao final acaba repercutindo na débeda pública e obviamente no pago que facemos dela. Por lo tanto, eso hai que reflexionalo se hai alternativas. Efectivamente, un tren rápido e un tren máis despacio. Podía ser un talgo. É que no Estado español temos tecnoloxía suficiente ferroviaria para poder o facer nós, non? Ten que ser Alstom, ten que ser Siemens. No seu día, a orixe do AVE era o pacto antiterrorista con Francia. A cambio de que Francia colaborara co Estado español en materia antiterrorista, casi toda a infraestructura do 92 se construiu precisamente con ese acordo material francés. Por tanto, esa discusión, racionalidade e saber como queremos conectar as nosas cidades contando con todos os sistemas de transporte que temos, que non é só o ferroviario. David. Bueno, eu quedome volvendo a bella teima de antes coa falta de planificación. Quería dar un dato, porque antes se falou que non marche do debate. As mercadorías. Despois do que investimos en Galicia en AVE, o que levamos investido ata agora, en liña Ourense-Santiago, eixo Atlántico, o eixo Atlántico está rematado a parte de infraestructura. Non temos solución para as mercadorías dos portos galegos. Haberá unha solución, acabarán atopando, aínda non sabemos como, porque a DIF, o que dicía antes, aínda non comunicou como vai a ser esa adaptación para a saída dos portos galegos cara ao eixo Atlántico e o resto de España, pero despois de todo o que gastamos no eixo Atlántico, Galicia sigue sendo a comunidade de toda España que ten as vías para trens de mercadorías máis cortos de toda España. Os trens de mercadorías a clave non é a velocidade, é o tamaño do tren. O que fai rendible un tren de mercadorías é o seu tamaño, a súa longitude. Ben, as vías do eixo Atlántico, xa renovadas, son as que permiten uns trens de mercadorías máis pequenos de toda España. Xavier? Bon, a cuestión, enlazando un pouco co que apuntaba ao inicio, que temos que inscribir toda esta problemática dentro da cuestión xeral da mobilidade, e aí nese sentido hai aspectos como os que se veñen de comentar do tráfico de mercadorías ou da racionalidade que se puña acima da mesa e que nos obviamente partillamos completamente, que hai que ter presentes. O certo é, digamos, que hai que avanzar cara a unha planificación, mas tamén o que se bota en falta non é só a planificación, sino un compromiso decidido por parte dos gobernos e singularmente aí o goberno español. Nese sentido, nos dende BNG levamos anos a reclamar a transferencia das competencias en materia ferroviaria de Galiza e obviamente iso ten que ir acompañado, ese traspaso competencial ten que ir acompañado dun aumento significativo do que é o investimento público que o Estado transfire obviamente a Galiza para atender estas cuestións, para poder garantizarmos ter unha estación de ferrocarril en Vigo funcional e intermodal, para mellorar de maneira sustancial a conexión a media distancia, os traxectos no interior de Galiza, para poder poñer en marcha ese tren de proximidade do que acabamos de falar, para ter de verdade unha conexión co sur e esa conexión con Portugal, e tamén para viabilizar
sempre nesa clave de racionalidade, pois a conexión máis directa posible de Vigo co que é o tecido de alta velocidade. E aí o que fai falta, ademais de planificación, é compromiso e algo que nin os gobernos do Partido Popular nin do Partido Socialista tiveron nesta cuestión para alén de anuncios e de electoralismo. Bueno, pois moitas grazas. Ata aquí foi a nosa primeira rotonda, imos colocando xa o intermitente, pero antes, por suposto, quero vos dar as grazas a todos e cada un de vos, a Xavier, a David, a Rubén e a Carlos. Pois chegamos ata aquí, esta foi a nosa primeira rotonda, esperamos que disfrutásedes. E, por último, queremos convidarvos a participar. Instámosvos a que poidades escribir neste vídeo as vosas opinións ou os temas que queredes tratar na seguinte rotonda, e se tendes unha petición especial que facernos, podedes escribirnos a rotondatv@gmail.com, que o tendes aquí debaixo. Así que, nada máis, moitas grazas e esperámosvos na seguinte rotonda.